Os camioneiros galegos prefiren sair da comunidade autónoma para encher o depósito, pois os prezos do combustible en Galicia xa se sitúan como os máis caros da península. Claro que non todos os profesionais do transporte poden evitar as gasolineiras de aquí, só aqueles que traballan en rutas nacionais ou internacionais, ou como moitos aqueles que viven na fronteira con Asturias e Castela e León. Segundo datos da xunta, o gasoil en Galicia antes de impostos se un 2,4% máis caro que a media do resto de España. Para a Administración Galega e a Unión de Consumidores de Galicia, o motivo é a falta de competencia no sector. A Administración autonómica defende e explica que os carburantes en Galicia seguen estando entre os máis caros do país, incluso antes dos impostos, co cal non ten a culpa dos altos prezos. A Xunta subiu en xaneiro do ano 2014 a presión fiscal sobre os carburantes, aínda que decidiu reintegrar aos transportistas o 75% do imposto, 3,6 dos 4,8 céntimos.